E está ben todo. Manda leche, mire. Sí. Debe haber desde o ano hacia 86 ou por aí. Aquí con rapaces, con alumnos meus, puxemos aquí unha roldana e abrimos esta entrada do que serían as minas de Sindrán. E logo despois continuou Pousa, o pedáneo, tamén con rapaces. E mira lá abaixo, entrese por aí abaixo, chegaron ao lado final, donde había como unha chimenea. Manda leche, como está isto, por Dios, mira. Aí que está a pedra de escoria. Pois aquí todo isto iniciámoslo nós. Mira se se podía facer aquí cousas, Manolo? Sí. Aquí podías facer unha maravilla. Mira a terra que sacamos de aí, fomos lá acumulando aquí. Toda esta que se ve así por aquí, todo por aquí, ya aquí vai o camiño. Teóricamente era o camiño real. O camiño real que chega hasta aí, hasta as casas de guisante que están aí arriba. E por arriba, ali un pouco máis arriba, está a trinchera onde tamén se sacaba ferro. É increíble como está todo, manda leche. Pero isto ten posibilidades infinitas, porque non hai en moitos sitios.